Antes de comenzar, quisiera expresar, en nome da familia de Xosé Manuel, o máis sincero agradecemento a todos os grupos parlamentarios representados nesta sala, sobre todo polo seu esforzo en buscar unha alternativa á Comisión de Investigación frustrada polos impedimentos do Partido Popular na súa teima por silenciar as voces que non queren oír, por silenciar voces que lle dan sarna porque non son quen de asumir os erros e as súas responsabilidades, por silenciar voces que falan dentro do plano personal e as que non lles importan as estadísticas nin os números manipulados e que o único que queren é tratar de que algo así non volta a acontecer. Silenciar voces de cidadáns que sufren as consecuencias dunha xestión nefasta, neglixente, con un dos seus máis preciados dereitos, que non é outro que o dereito a ter unha sanidade pública de calidade. E voces que queren silenciar as que se alzan para intentar mellorar as cousas, voces que non calan a chantadas. Quero agradecer personalmente o afecto, a empatía e a comprensión manifestadas por cada un dos representantes dos grupos parlamentarios que hoxe están nesta sala e tamén polos seus máximos representantes políticos, dos grupos Marea, BNG e PSDG, que dende o primeiro momento quixeron saber que era o que había acontecido e non dubidaron en poñerse de acordo para pedir a creación dunha comisión de investigación no Parlamento de Galicia, co fin de chegar ao fondo deste asunto en particular e ir máis alá para entender que é o que está pasando realmente ca sanidade galega. Quero mostrar o noso respeto polo traballo e o esforzo que están levando a cabo os profesionais da sanidade, profesionais que teñen que traballar en condicións moi complicadas, profesionais que teñen que traballar en situación moi desagradables e pasar por tragos polos que pasaron ese fatídico día do mes de agosto, e que teñen que ver como o sistema sanitario non se sostén por culpa dos recurtes aplicados polas políticas do Partido Popular. Non hai máis que estar atentos ao que se ve nos medios de comunicación para entender cal é a situación dos profesionais sanitarios neste momento. Folgas, dimisións, manifestacións por mellorar as condicións de traballo e por conseguir unha mellora nas condicións e na calidade existencial. Pola contra, quero manifestar tamén a falta de empatía, a incomprensión, a falta de humanidade coa que a familia foi tratada polos representantes do Partido Popular, que non foron quen de ter unha sola palabra de apoio nin unha sola mostra de condolencia pola morte de Xosé Manuel. Non estiveron á altura das circunstancias. Coido que hai ocasións nas que a política ten que quedar a un lado en prol das persoas. Se ve que eles non o entenderon así. Me gustaría levar isto a un plano máis persoal. Demelsa, que é a filla de Xosé Manuel, me pediu que lera unha pequena carta que me escribeu e o vou a facer. El 4 de agosto sucedió lo que jamás debe suceder en un país avanzado como el nuestro. Mi padre, José Manuel Vera Ibrea, acudió al Parque de la Estrada para realizar una consulta tras encontrarse indispuesto y después de esperar para recibir atención médica, la cual no existió en ningún momento, falleció atragantado en su propio vómito, en la sala de espera, tendido en el suelo. En ese momento estaba hablando con mi madre por teléfono y pude escuchar todo lo que sucedió. Créanme que nunca se me olvidarán esos minutos. No oía ningún médico o una enfermera al otro lado del teléfono, solo los llantos de mi madre y la tía de mi padre que pedían ayuda. No hay derecho a que ninguna persona pase por estos duros momentos debido a la mala gestión de los recursos sanitarios. La realidad con la que tenemos que convivir es la incertidumbre de no saber qué hubiera pasado ese día si mi padre hubiera recibido esa atención médica. Es cierto que era un enfermo de Parkinson, pero era un luchador. Estaba pasando unos días de vacaciones en la tierra que lo vio nacer y en la que se sentía tremendamente feliz. Él era una persona que nos enseñó a no ser víctimas de nuestras penas, a pensar que eres capaz de poder sobreponerte a una terrible enfermedad y pensar en el futuro con ilusión, incluso en las situaciones más complicadas. Me lo puedo imaginar bromeando con todo esto. Siempre lo hizo gracias a salir en los medios, estaba acostumbrado a los focos y a hablar en público. Sin duda, si pudiera, estaría aquí defendiendo lo que es de justicia. Por su enfermedad, son muchos los momentos difíciles que hemos pasado. Las familias que tienen enfermos con enfermedades similares
lo saben. Los nervios a veces se crispan, pero en el caso de mi padre, al final, siempre decía algo que automáticamente cambiaba el ambiente y terminábamos riéndonos todos. Es lo que más echo de menos de él, su ironía y su tranquilidad. Tranquilidad que hemos intentado buscar en estos meses que han pasado sin su presencia. Nunca hay que compadecerse. Esa es una de las grandes ideas que me ha legado mi padre, que accidentalmente se quedó ciego cuando era muy joven. Nunca se amedrentó, encontró la fuerza en su debilidad para ir siempre hacia adelante. Así que, fruto de su herencia, puede imaginar con lo que ha sucedido no nos íbamos a quedar callados. Está claro que alguien que ha hecho mal su trabajo, está claro que alguien ha hecho mal su trabajo. Hay que tener valentía para cuando algo no se ha hecho bien, reconocerlo. Se debe hacer todo lo humanamente posible y mucho más. Esto se lo digo a todos los dirigentes presentes, para que no vuelva a suceder algo así en ningún PAC de Galicia. Pedimos que se cumplan las normas y las disposiciones establecidas para el correcto funcionamiento de estos centros. De lo contrario, casos como el de mi padre podrían repetirse. Tengo que decir que las estadísticas, fijar objetivos pensando solo y desde el rédito político y económico pueden creerse suficientes para justificar el buen funcionamiento de un sistema complejo, como el sanitario. Pero para alguien como yo, que ha perdido a su ser más querido, de la forma que he descrito anteriormente, no sirven para nada. Las palabras unidas a los hechos son las que cuentan a la hora de acompañar a alguien en el sentimiento. Ni la Consellería de Sanidade ni la Gerencia del Sergas han tenido esa bondad con nosotros. Pero seguiremos luchando para que se reconozca el error y se rectifique la política de atención primaria en los PACs gallegos para que nunca, y digo de nuevo nunca, le suceda esto a ninguna otra persona. Porque tenemos derecho a un sistema de sanidad público y universal, gratuito y de calidad. Porque tanto han luchado nuestros abuelos, padres, y por el que ahora nos toca seguir luchando a nosotros. El modo de afrontar las adversidades de mi padre nos ha convertido en una familia fuerte, que no se acobarda ante lo que parece imposible y, por supuesto, en una familia que seguirá honrando su memoria y pidiendo justicia siempre. No cejaremos en el empeño por conseguir que se depuren todas las responsabilidades. En la última conversación que tuve con él, cuando me despedía para emprender mi regreso a Asturias, le di un beso y le dije que fuera bueno. Eso mismo le pido a ustedes, que sean buenos, honestos y recapaciten y no permitan que la muerte de mi padre haya sido en vano. Moitas gracias. Señorías, servicios de prensa, familiares, pacientes, tamén reiterar as gracias aos partidos da oposición que nos convidaron e que contra todo pronóstico logramos falar hoxe nesta sala. Dar as gracias polo esforzo de traernos hoxe aquí a falar. Chámome Eduardo Díaz, son licenciado especialista en Medicina Familiar e Comunitaria. Traballo desde o ano 2009 en diferentes puntos de atención continuada da provincia de Pontevedra. En Galicia, a atención continuada non equivale exactamente ás urxencias extrahospitalarias, é dicir, a situacións no que a vida dos pacientes ou a integridade corre un risco e que se desenvolven fora do ámbito hospitalario, na vía pública, nos domicilios. Non é así porque temos asignadas máis tarefas que as asistencias ás urxencias extrahospitalarias. Por exemplo, levamos a cabo atencións en domicilio, cuidados de pacientes paliativos, oncolóxicos no domicilio ou nos centros, programación de cuidados como poden ser as curas ou ben tratamentos que precisan dun horario fora da consulta habitual. Pero as urxencias extrahospitalarias son unha parte moi importante do noso traballo e, en moitos casos, son prioritarias, ou polo menos en tempo, respecto a esas outras tarefas que temos asignadas. Os servicios de atención continuada, os PACs, o máis importante é que son un servicio que está preto da xente, xeográficamente, e preto en tempo tamén. E o máis importante é que estén activos, operativos, para prestar esa asistencia nun tempo, nunha forma adecuada. A mesma argumentación lle diría a xente que traballa nos helicópteros medicalizados, nas ambulancias medicalizadas. É máis importante que estemos prestos, listos, operativos, que en realidade se faga uso do noso servicio, para poder garantir así a accesibilidade a este servicio. Da outra maneira, non se garante unha accesibilidade en tempo e forma proporcionada ao motivo de consulta. Esa é a nosa tese. Hai un concepto que é a productividade mal entendida. Cando nos din desde as xerencias que, bueno, é certo, non hai cada 5 minutos un infarto, un ictus,
No resto do tempo que non estamos facendo nada e que debemos colaborar e prestar asistencia aos pacientes dos cupos que non están sustituídos ou que o seu médico non pode asumir esa carga de traballo. É certo, pero eso xenera unha situación na que empantana o noso traballo, fainos perder tempo e non nos permite estar prestos, dispostos e operativos non tempo e forma na que pode prestar asistencia, sobre todo as emerxencias extrahospitalarias. No ano 2009, co cambio de goberno, instaurouse unha práctica na que a maioría dos cupos de consulta de atención nos centros de saúde non se sustituían as ausencias. Por aquel entón había máis de 300 persoas licenciadas en medicina anotadas nas listas de contratación dos Sergas na provincia de Pontevedra. Claro, de repente, ao non sustituíren, sucedeu que o problema das sustitucións e das vacacións nos puntos de atención continuada estaba resolto, porque, de feito, éramos demasiados, incluso. Moita xente optou por buscar o traballo noutro lado ante a ausencia de chamamentos. Podolles mostrar a miña vida laboral nun período de 2 meses ata 15 contratos en diferentes puntos de atención continuada da área de Vigo. Entón, a xente buscou por motivos laborais e por motivos asistenciais traballo noutros lados. Os motivos asistenciais a sobrecarga, que, por un lado, foi nos centros de saúde, os médicos que permanecían non estaban de vacacións, que ás veces as ausencias podían chegar ata o 50% no verán. Eses médicos veían os seus pacientes, os pacientes dos outros médicos ausentes, facían prolongacións pola tarde para atender máis pacientes e incluso poñían guardias a maiores nos calendarios, facían voluntariamente guardias a maiores. Inda así non era suficiente para atender a demanda asistencial. E os médicos e enfermeiras do PAC facíamos máis horas das que nos correspondían por calendario e, inda así, seguíamos atendendo cifras enormes de pacientes axustadas á poboación que atendemos. Personalmente, como lle comentei aos grupos da oposición previamente, eu podolles acreditar un pico de 127 pacientes por médico nunha guardia de 24 horas e un pico de 109 pacientes citados nunha sola consulta de mañán para un solo médico nun centro de saúde da provincia de Pontevedra. Esa época tocoume vivir a min, decidín renunciar a exercer a consulta e tamén busquei traballo en diferentes empresas mutuas, servicios de prevención, empresas privadas. No ano 2015 celebrouse unha oposición, unha oferta pública de emprego, moitos volvemos, pero as carencias siguen sendo as mesmas. Cada ano fórmanse dúcias de residentes en Galicia. Estes residentes de medicina familiar comunitaria buscan outras alternativas ante a expectativa que ven cando os seus asuntos protestan por estas condicións asistenciais e laborais. Por exemplo, os residentes hemos detectado nos últimos anos cando lugares onde a población aumenta até 100.000 persoas a maiores respecto á población habitual no inverno, o único reforzo que hai é un médico e unha enfermeira a maiores e pretenden darlle a mesma asistencia, tanto de consulta como de urxencias, a esa población desprazada de alrededor dunhas 100.000 persoas. Os residentes teñen detectado, e nós tamén, que cando hai un residente ás veces non envían o reforzo correspondente. Temos detectado que lle propoñen aos residentes facer guardias a maiores e asumir ata certo punto funcións de asuntos. Isto pode estar recollido en algún lado nas comisións de especialidades, pero contravén completamente o que é o espírito da formación. E personalmente teme corrido estar eu xa de residente e non aparecer o reforzo e ter que estar con menos asuntos dos que se supón que teñen que tutorizar a miña formación daquela. Entón, os residentes tamén abandonan esta posibilidade de quedar aquí. Faise unha mala xestión. Cando houve moita xente, fixose unha mala xestión e perdeuse moita xente. Cando agora é o futuro, tamén se está xestionando mal. Os residentes non van a apostar por este modelo. Como decimos, a sobrecarga nas consultas está afectando definitivamente os puntos de atención continuada. A xente ven a resolver o que non pode resolver na consulta da mañán. Os compañeiros poden decir o mesmo. Temos estadísticas de até o 90% dos motivos de consulta na atención continuada se sumamos os que din que non está o médico, non está sustituído o médico, non lle dan cita para dentro dunha semana, non hai pediatra en todo o mes no seu pobo. Todos, se sumamos todos esos motivos de consulta, poden chegar ao 90%.
Nós, cando traballamos no hospital, preguntamos aos pacientes que lle sucedeu, por que veo urxencias? E contestábanos, bueno, doeme a barriga, teño fiebre, e teño un problema do corazón, do meu peito. Nos puntos de atención continuada, a maioría da xente contéstanos, por que veo urxencias? Porque non me deron cita dentro dunha semana, porque non está o meu médico, porque quedei sin recetas. Eso é corroborado por todos os compañeiros e compañeiras dos PACs a día de hoxe. Con isto vimos a dicir que, desde os últimos 3 ou 4 anos, e antes ainda, a única solución veñen sendo parches. Parches nos que consisten eso, ofertas aos residentes que non van no espírito da súa formación, perda de persoal nas listas e reunións consecutivas nas que nos poñen encima da mesa os calendarios cos ocos valeiros da xente que está de baixa, da xente que está de vacacións e nos animan voluntariamente a cubrir nós mesmos esos ocos, a facer máis guardias das que xa temos asignadas, a facer nós mesmos o reforzo, é dicir, vir máis días para cubrir ese reforzo que precisan as zonas da costa, sobre todo que ven aumentadas exponencialmente a poboación no verán. E ano tras ano, esos parches se demostraron que son ineficaces e insuficientes. É frecuente que un PAC quede sin persoal sanitario, é extremadamente frecuente. Se non é diario, ocorre varias veces por semana en todos e cada un dos PACs, salvo nas grandes cidades onde hai moita persoal. Por que ocorre? Porque temos, como decíamos antes, que prestar asistencia ás urxencias extrahospitalarias na vía pública, asistencia a domicilio, pacientes oncolóxicos, paliativos, etc. Cal é o procedimento? Marchamos e deixamos aviso de que se chega algunha urxencia, chamen o 061 e a Central de Coordinación de Urxencias que predispoña algo para que se solucione esa situación. As xerencias son coñecedoras, podo lle amosar e trouxen diferentes escritos que facemos e que acordamos ca nosa xerencia de Vigo no seu momento en presentar por rexistro, por escrito, as incidencias que consideramos, por exemplo, queda o centro sin persoal sanitario porque fomos a unha emerxencia. Canto tempo? 2 horas, 3 horas? En ocasións, incidencias como que temos que ir a outro punto de atención continuada diferente do noso a atender xente que caíu inconsciente na sala de espera, como é este tráxico caso que nos comentaban. Entón, isto é frecuente? A resposta é sí. Detectamos algunha maneira, algunha proposta nos últimos anos para, a parte destes parches, anticiparse ou prever de algunha outra maneira? A resposta é non. Por iso, plantexamos todas as folgas que xurden con ese motivo, principalmente sobrecarga e presión asistencial, non podemos facer o que temos que facer nos nosos postos, e porque consideramos un risco para a poboación. Imaginen que, por exemplo, un hospital como o Hospital do Barbanza, chega un paciente por urxencias e lle din que o médico e a enfermeira non están porque tuveron que levar nunha ambulancia a Santiago de Compostela un paciente que padece do corazón, que ten que esperar ali en urxencias a que volvan de Santiago os médicos. Eso é unha situación que é inasumible. Son testemunha tamén de primeira man de como, chegando a traballar a un sitio, chamada por teléfono para que un dos médicos se desplace a outro PAC distinto, quedando o PAC no que traballaba eu con menos dotación da que estaba prevista. Son tamén testemunha de que ante uns servicios mínimos dun 100% nas urxencias extrahospitalarias se incumpriron e non houbo o personal que a propia xerencia da zona designou como servicios mínimos. Tuvemos menos do 100% do personal esa xornada de folga. Hai cousas que son, como comentaba o anterior comparecente, o familiar, son irrebatibles. Non pode ser, está mal organizado, cando un médico lle citan 109 pacientes nunha consulta, cando un médico ten que atender 127 pacientes nunha guardia e os outros compañeiros tamén pasan de 100. Eso hai que darlle unha volta e organizalo de outra maneira. Hai outra cousa irrebatible, non pode morrer unha persona nun centro sanitario no que non haxa personal sanitario presente. Eso é irrebatible. Outra cousa é que haxa unhas circunstancias excepcionais. O día que atendín a 127 personas, podo lle asegurar que non foi o día do tren de Angrois, non foi o día que ardeu un barco no Grove, non foi o día que estoupou unha pirotecnia en Tui. Todos esos días non foron, foi un día normal do verán, un día calquera. Un festivo, porque traballei 24 horas. En resumen, contemplamos como se diminúe o gasto sanitario, inda que nos digan que o presuposto é o máximo, o gasto redúcese. As plazas da OPE
non se aumentan ao diferente que en outras comunidades e a taxa de reposición cae en picado e os residentes non van a apostar por este modelo. Por último, se me quedan un par de minutos, quixera ler algo tamén como o anterior compareciente, un pouco máis personal, máis visceral, unha pequena reflexión do que supuxo para min durante estes 10 anos traballar nos puntos de atención continuada de Pontevedra. Para min, que significa ser un traballador dun PAC? Significou baixar polas rochas dun acantilado, atender un home despeñado porque o helicóptero non estaba dispoñible para rescatalo, levantar un tractor coa axuda dos veciños para liberar un home aplastado, saltar entre as pedras dun río de madrugada, porque unha muller con Alzheimer saiu da casa e non se sabe como chegou ao medio dese río. Significou axudar as forzas de seguridade, a descolgar a xente que se suicidou aforcándose, ou axudar a inmobilizar unha enferma psiquiátrica que estaba embarazada e quería quitarse a vida. Significou intentar aportar algo de alivio e dignidade nos últimos momentos da vida das persoas enfermas, alí onde non chegan a hospitalización a domicilio ou os cuidados paliativos. Significa o doble de pulsacións cada vez que deixamos o centro, con enfermos agardando a ser atendidos, e imos atender algo que se presupón todavía máis grave, a veces incluso para atender, como digo, pacientes inconscientes na sala de espera de outro punto de atención continuado diferente, porque os sanitarios de alí foron a atender outra terceira emerxencia. Significa decirlle ao persoal en formación MIR que se poñan detrás de nós se a situación se volve perigosa para que levemos noso golpe e non o leven eles. Significa decidir entre dous médicos quen precisa máis da axuda da enfermeira e quen se pode apañar sin ela para atender unha emerxencia. Moitos dos PAS, como comentará a continuación a compañeira, só teñen unha dotación dunha enfermeira habendo dous médicos. Significa estar en todas as catástrofes, accidentes de trens, incendios, tiroteos, explosións, sen que a xente saiba que estamos alí, porque só recoñecen os uniformes dos bombeiros, protección civil, policía. Significa estar preto da xente, ser os primeiros que chegamos para prestar asistencia, intentar manter con vida os grupos parlamentarios da oposición, o BNG, en Marea, ao PSOE, por darnos a oportunidade de estar aquí e poder expresar pois toda a situación que vivimos a cotío nos nosos centros, situacións, como vedes, que para nós son difíciles. E quixera facer unha pequena reprobación, unha grande reprobación, porque eu creo que no Parlamento hai responsabilidade e non querer escoitar a quenes xestionamos día a día a nosa sanidade, cos poucos recursos que temos. Eso sería o que debería estar en estes momentos facendo o PP, o grupo que goberna, e non censurando continuamente as nosas intervencións. Eu quero empezar definindo como propio Sergas define os puntos de atención continuada. Os puntos de atención continuada, define o Sergas, son un recurso do Servicio Galego de Saúde orientado para garantir unha asistencia sanitaria permanente e ininterrumpida para poder atender en calquera momento as demandas asistenciais que se poideran producir. Os PAC, ou tamén urxencias extrahospitalarias, teñen unha alta capacidade resolutiva. O 91% das consultas que se atenden resólvense directamente. Nos PACs realizamos os diagnósticos basicamente mediante a clínica. Polo tanto, podemos decir que son servizos esenciais e que supoñen un baixo custe para a propia administración. Nos puntos de atención continuada traballamos unhas 1.200 personas en equipos de médica, enfermeira, celadora ou PSG, distribuídos en 90 centros en toda a xeografía galega, e o noso traballo, xa o definía un pouquiño o compañeiro Eduardo, non só consiste na atención á demanda que vai chegando ao noso propio centro, sino que asistimos a urxencias fora del, non só a domicilios, sino tamén a vía pública ou incluso a montes, a ríos ou donde se considere a catástrofes.
e nas que se require o noso servicio mediante a Central de Coordinación do 061. Facemos tamén continuidades de cuidado cando ADO non traballa, fines de semana, sobre todo, persoas que teñen situacións terminais ou que requiren tratamentos continuados e a administración de inyectables ou curas en domingos tamén. As traballadoras dos PACs certamente chegou un momento que nos tuvemos que plantar. Fai exactamente casi un ano nos vimos de organizar baixo unhas siglas que xa se están poñendo de moda, que son PACs en pé de guerra, e a intención sempre foi reivindicar unhas melloras asistenciais e de condicións laborais. O punto de inflexión que nos empurrou a unirmonos baixo estas siglas foi a presión que en un momento dado sufrimos directamente da dirección da área de Vigo en pleno pico de gripe, porque o hospital estaba saturado e instándonos e recomendándonos que non derivásemos pacientes ao propio hospital. Esta recomendación, que todos os profesionais considerábamos que era contraria ao criterio médico, nos cando derivamos alguén a un centro hospitalario, é porque consideramos que precisa probas que nós non podemos aportar en ese tipo de centro. A indignación do colectivo, que xa viña de estar saturado e anoxado, concluiu na organización e na elaboración dunha táboa de reivindicacións coa que seguimos hasta agora sin resolución das mesmas. As nosas reivindicacións asistenciais e denuncias públicas aos medios durante este ano de andaina recolleron sempre a situación non só da sobrecarga dos PACs, senón a da propia atención primaria e como esta está repercutindo sobre o noso propio traballo. Un aumento de carga derivado das ausencias non cubertas de especialistas en medicina de familia e comunitaria, as listas de agarda de atención primaria que teñense dado de casi 2 semanas, incluso en algún centro listas de agarda de hasta un mes. E a falta de pediatras nas consultas de atención primaria. Eso todo produce unha sobrecarga sobre nós tremenda e nos limita a facer outro tipo de traballos. Tamén denunciamos a falta de cobertura sistemática dos PAC con 2 cartas abertas, as teño aquí, onde enumeramos antes do 4 de agosto os distintos descubertos, incluso coincidindo en zonas con aumento de población en período estival e en días de festas sinaladas onde había un aumento de población tamén en estes centros. Alertábamos da posibilidade de que estes centros quedasen desatendidos en caso de saídas e que quedase coa atención dun PSX ou celadora e a limitación que iso implicaba a hora de ter que atender un doente en situación de gravidade. Problema que tamén se pode dar de ter que asistir por parte dun único sanitario, que a veces tamén acontece, porque se teñen que realizar en situacións de gravidade unha cantidade de tarefas simultáneas que non son posibles con un único sanitario. Bueno, pois a única resposta que tivemos por parte do Sergas, por parte da xerencia de Vigo, que nos acusou de xenerar unha situación de alarma. Desgraciadamente, o día 4 de agosto, pois o tempo deu-nos a razón. Cabía esperar que, despois de todo o desenlace do que pasou o 4 de agosto, o Sergas tomara cartas no asunto para solventar as grandes eivas que temos de recursos humanos. Mas apenas fai unhas escasas semanas tivemos que denunciar novamente e coincidindo incluso coa folga dos PAC novamente descubertos nos nosos centros. O Sergas incumple, como decía Eduardo, os nosos mínimos do 100%, que o Sergas cando firmamos os mínimos, consideran, digo textualmente,
totalmente imprescindíveis para manter a axeitada cobertura do servizo esencial de asistencia sanitaria ou os efectos de evitar que se produzan graves prexuizos á cidadanía. Isto significa que estamos deixando baixo estes servizos que les consideran esenciais e indispensáveis continuamente por debaixo deses mínimos necesarios. Esta situación que describo non é unha situación aillada, ben enmarcada en toda a política de recortes de orzamento, do ERE encuberto que se está a producir na sanidade e nomeadamente en atención primaria, que é a máis golpeada. Mais o que eu quixera destacar, se me permitides, o que ocorre no meu propio centro de traballo, porque, como ben decían cando me presentaban, ten unhas peculiaridades e que ten unhas características moi similares ao PAC da Estrada, no sentido de que é un PAC con gran población rural, traballo no PAC da Guarda, un PAC rural que dá asistencia a unhas 20.000 personas, cunha dispersión xeográfica importante, estamos a 45 minutos do hospital e só estamos un equipo de médica e de enfermeira, máis un PSG ou celadora, reforzado os fines de semana cunha médica e, bueno, son, como digo, unhas características moi comuns. O traballo deste tipo de centro supón que toda a asistencia é asumida por un único equipo, as saídas cada hospital de referencia son moi frecuentes e o centro queda cando menos unha media de 2 horas sen persoal sanitario. Isto non é pouco frecuente. Traio aquí, estas son todas as nosas salidas do ano 2018. Estos son as veces que o noso centro queda sin asistencia durante un tempo importante, para que teñan unha imaxe máis gráfica. En caso de quenda de tarde, entre semanas, sobrecargamos o persoal de primaria que ten que atender urxencias de outras localidades, máis as urxencias propias, máis a propia consulta. No caso de horario nocturno ou fin de semana, o problema vese obrigado a xestionar o personal non sanitario que queda no centro. Vou a darvos unha serie de exemplos que me axudaron a elaborar algún compañeiro meu do centro para que vexades o que podemos sentir en este tipo de situacións. É un problema estar un só equipo. Supón que hai que deixar o centro sen asistencia, moitas veces con persoas na sala de espera ou en medio dunha consulta, por ter que sair a unha urxencia ou emerxencia. Un exemplo, este verán o único equipo co que contamos foi mobilizado polo 061 xunto coa ambulancia e os técnicos para atender unha persoa que se precipitou desde un lugar elevado en medio do monte e pola noite. Houbo que ir ata Olla en ambulancia, despois había que andar polo medio do monte unha hora porque o acceso coa ambulancia non era posible. Finalmente, o rescate fíxose cun 4x4 dun veciño. A asistencia levou 5 horas, na que o centro quedou sen asistencia. É un problema que na fin de semana non contemos con equipos completos médicos e enfermeira. Un fin de semana, unha equipa de médica e enfermeira acudiu unha asistencia fora do centro mobilizado polo 061. Quedou unha doutora soa e entrou unha persoa cunha doenza cardíaca aguda. Esta compañeira tivo que facer todo o traballo de diagnóstico ela soa e trasladar en ambulancia. As tarefas de soporte vital avanzado están ideadas para realizalas en equipo. É un problema que o persoal non sanitario que só no centro. O que se fai nestes casos é comunicar á central de coordinación do 061 de todas as solicitudes de asistencia que entran pola porta. Recentemente, nunha saída ao hospital, en horario nocturno, chegou ao PAC un doente cunha presión no peito e sensación de afogamento. Por orde do médico da central do 061, o celador tivo que tomar as constantes, administrar a oxigenoterapia, ata que chegou a ambulancia máis próxima fora de zona, que está a 30 minutos. Se o doente fai unha vaqueirada, témola liada, é o que me dice o meu celador cando chamo informándolle que estamos de retorno do servicio que fomos. É un problema que teñamos máis dun aviso urxente ao mesmo tempo.
Un día estábamos a atender o único equipo do PAC unha reacción anafilática con administración de adrenalina que require control médico e nese momento chegou unha doente con mareo e antecedentes cardíacos e ao mesmo tempo chamou o 061 para sair unha emerxencia co PAC cheo de xente nese intre. A doente mareada tivo que agardar unha ambulancia asistencial para o seu traslado, mentre a persoa con reacción anafilática foi trasladado polo equipo sanitario. A emerxencia activada, que ten como tempo de espera máximo desde que se realiza a activación de 15 minutos, tivo que esperar a nosa volta para poder ser atendida. É un problema que non contemos con suficiente transporte sanitario na zona. Non son poucas as ocasións que temos que acudir a disneas ou paradas cardiorrespiratorias en taxi, por non haber ambulancia na zona. Porén, das situacións que máis me impactaron polas consecuencias que poderían ter foi unha noite cun único equipo, unha persona moza que entrou con claros signos de ictus, activamos o código e estabilizamos a doente, mentres íbamos collendo a vía e a ambulancia estaba preparada xa para levar a esta doente, entrou outra doente inconsciente en brazos da súa familia. Era un xoc anafiláctico, tivemos que demorar o traslado da primeira doente até medicalizar e estabilizar a segunda. O traslado tuvemos que facer compartindo a ambulancia as dúas persoas porque esperar a unha segunda ambulancia significaba demorar 30 minutos o traslado precoz que deberíamos facer para as dúas pacientes. 5 minutos máis tarde e a persona do xoc anafiláctico non tería tido asistencia polo parte do persoal sanitario. Bueno, como digo, son situacións que poden parecer impactantes, pero son máis comúns do que se pensa. Isto ilustra toda a situación na que traballamos e os grandes problemas que temos en bastantes ocasións para poder dar unha asistencia digna. E o medo que temos de que a situación que pasou na estrada nos poda volver a pasar a calquera de nós. Eu quixera acabar cunhas conclusións do que consideramos necesario destacar. Primeiro, é importante que se escoite aos profesionais e aos usuarios da sanidade pública. Estamos a pagar a falta de previsión de persoal e os recortes. Esta situación está sobrecargando de traballo a todo o persoal e iso implica a pérdida de calidade e de eficiencia e o empeoramento tamén das condicións laborais. Segundo, o persoal de primaria está sobresaturando, asumindo ausencias de outros cupos e os PACs converténdose nunha extensión das consultas de primaria polos problemas de acceso ao primeiro nivel. Terceiro, pensamos que precisamos que se dote de recursos de atención primaria, nomeadamente de persoal. Nestes anos estáse aumentando a carteira de servicios de atención primaria, mas esta carga non foi parella cun aumento de persoal necesario. Non se pode continuar coa política de facer máis con menos. Cuarto, son necesarias e urxentes políticas que doten de máis medios técnicos e humanos a atención primaria. Sería unha decisión racional e axeitada na medida en que a propia Administración admite que máis do 90% dos problemas de saúde se resolven neste ámbito e, como dicía ao inicio, é unha asistencia de baixo custe. Quinto, é importante volver ás xerencias de atención primaria con capacidade de decisión e orzamento propio para poder analizar, planificar e organizar máis axeitadamente os recursos sanitarios que son necesarios. As políticas de facemos o que podemos denotan falta de previsión e unha mala xestión. Todos as profesionais coñecíamos a estimación de persoal que se ia xubilar nestes anos. Resúltanos extraño que os xestores da sanidade pública non sepan realizar operacións simples de sumar e restar, polo que máis ben intúese que isto é unha folla de ruta, con premeditación e aleivosía e consecuencias nefastas na población. E sétimo, a Administración ten que axudar a dignificar a profesión sanitaria, a non deteriorala. Pedimos respecto
As traballadoras do PAC somos, despois dos profesionais eventuais, o persoal con peores condicións laborais da sanidade. Todo isto, malia a penosidade do noso traballo, con quendas de 17 e 24 horas e a perigosidade do mismo. É tempo de solucionar o conflito que a Administración ten aberto cos PAC. Non estamos pedindo máis que ter as mesmas condicións que o resto das traballadoras dos Sergas. Xa abonda de paternalismos, loando o persoal sanitario, dicindo que somos grandes profesionais e que somos resolutivos. A defensa dos profesionais de Feijóo no Parlamento debe ser poñer os medios para desenvolver o noso traballo de forma digna. En primeiro lugar, gustaríanos, en nome de En Marea, facer un agradecemento explícito aos tres comparecentes por teren accedido a vir hoxe a esta sesión de traballo. Creo que falamos non solamente en nome de En Marea, sino en nome de centos de miles de galegos e galegas que se movilizaron durante todo este ano e se movilizan constantemente en defensa do sistema público sanitario para defender un ben que de todos, que é o dereito a unha saúde e a restauración da saúde en casos de necesidade por medio dun sistema sanitario público de acceso universal, equitativo, o que todas e todos podemos acceder con equidade e con facilidade, algo que se ve que hasta ahora non se ten producido de forma enteramente satisfactoria. Un reclamo que, en parte, ademais, é unha demanda cidadá porque se hai algo sensible e algo que todo o mundo coñece de primeira mão en algún momento da súa vida, e seguramente en moitos momentos da súa vida directamente ou por medio de terceiros cos que se relaciona, é o funcionamento do sistema sanitario ante os problemas que hai de quebranto de saúde. E, polo tanto, existe unha necesidade, pero unha necesidade que xorde do máis básico, de restauración das propias condicións de saúde das persoas, de coñecer que está pasando con o noso sistema sanitario, que está pasando para que as cousas non funcionen ben, que está pasando para que se dean situacións como as que escoitamos aquí esta mañán de boca dos tres comparecentes. O coñecemento da verdade era algo que para mellorar as condicións de vida se tiña que producir aquí, nesta casa, no Parlamento de Galicia, de forma oficial. É dicir, por medio dos condutos oficiais, por medio dunha comisión de investigación que tuvese a capacidade para acoller todas as voces e, polo tanto, non silenciar ningunha voz que pudese ser necesaria para construir o relato daquelo que é necesario mellorar para restaurar as condicións dun sistema sanitario público onde todas e todos teñamos cabida desde o punto de vista cidadán e tamén desde o punto de vista do traballo por parte dos profesionais e das profesionais nunha situación de mínimas condicións de traballo dignas. Porque ese é o segundo reclamo cidadán que nos entendemos que concorre, que planea detrás de todo isto, a búsqueda de solucións aos problemas. A xente non lle interesa da política máis que se lle acheguen solucións aos problemas reais que teñen, e se algo percibe a xente como un problema real é aquilo que ten que ver co sistema sanitario, porque por máis que se trate de manipular o que está pasando dentro da sanidade, todo o mundo directamente o percibe cando se enfrenta nun proceso de deterioro de saúde ao sistema sanitario. Se encontra efectivamente boas profesionais que fan todo o traballo que poden, pero que carecen de medios suficientes para poder facer correctamente o seu traballo. Queremos agradecer tamén esta comparecencia porque é un exemplo nun doble sentido. Un exemplo cidadán e un exemplo profesional. Como exemplo cidadán, podemos escoitar algo que se tentou vetar e é que sente a cidadanía, que senten os cidadáns e as cidadas concretas cando se enfrentan a unha situación así, cando se relacionan co sistema público e as cousas non funcionan ben. E nos preguntamos que razón había para vetar esta intervención e para vetar simplemente dar coñecemento e dar testemunho dunha situación que é real. É unha verdade incómoda, certo, pero é a verdade. E é unha verdade que non se vetou noutras condicións a outros colectivos como os familiares no caso do accidente do Albi ou mesmo no caso da hepatite C. E non entendemos, ainda a día de hoxe seguimos sin ter unha explicación oficial de por que é tan incómoda esta verdade, este caso que está sucedendo. Tamén agradecemos o exemplo que dan os profesionais, o profesional e o profesional que hoxe comparecen aquí, en primer lugar porque veñen facer algo tan básico, pero a súa vez parece que tan subversivo, como explicar as súas demandas, explicar cal son as súas necesidades. Non están pedindo para eles, están pedindo para a mellora do servicio público, non están pedindo para eles, están pedindo para que todas e todos teñamos unhas mellores condicións para restaurar a nosa saúde. Non están pedindo por eles, están pedindo por todas e por todos nós. Por lo tanto, non entendemos que interese podía haber en que estas persoas non pudiesen expresar de forma oficial as súas inquedanzas, as súas demandas, que son feitas para todas e por todos nós diante daquelas persoas que en parte teñen responsabilidade
en parte non, teñen a completa responsabilidade de que a situación seña esta e non outra. Queremos lamentar tamén desde En Marea a situación de mordaza que se produciu con relación ao funcionamento da Comisión de Investigación. Nós teríamos preferido que isto se producise nos cauces oficiais dentro das vías parlamentarias, pero sufrimos un veto que para nós era absolutamente inaceptable a que determinadas persoas pudesen dar o seu testemunho. Nos pensamos que todos os testemunhos suman e estamos vendo esta mañán que os testemunhos suman e toda a cidadanía poderá comprobar do que se dixo xa aquí que se dixo algo que complementa o que se está dicindo na comisión e, polo tanto, que eran voces que eran estritamente necesarias e, polo tanto, imprescindibles. Tampouco entendemos, por suposto, o veto que chegou ao punto de que non pudésemos celebrar esta sesión nunha das salas oficiais habilitadas habitualmente por parte do Parlamento de Galicia e a censura inexplicable por parte do presidente do Parlamento a esta situación. A razón desta mordaza para En Marea é doble. Por unha banda, ocultar a verdade incómoda sobre os recortes. A primeira verdade incómoda sobre os recortes é que os recortes causan sufrimento na poboación. E esa é a primeira verdade que non se quere escoitar e que, polo tanto, era a primeira verdade que era necesario dicir. Os recortes producen sufrimento na xente, empeoran a calidade de vida da xente, empeoran a saúde da xente e, en ocasións, teñen desenlaces fatais, como os que acabamos de escoitar aquí esta mañán. E, en segundo lugar, que os recortes producen tamén o sufrimento dos profesionais e das profesionais que traballan no sistema público. A precariedade supón o sufrimento das persoas que traballan, porque non o poden facer en condicións mínimas de dignidade. Non é solamente unha insatisfacción por non poder facer ben o traballo, é o sufrimento por non poder día tras día, tras día, tras día, e despois de todos os esforzos que poñen, poder facer aquilo para que, con vocación de servicio público, traballan cada día. Pero, en segundo lugar, tamén entendemos que houve un veto claro esta comisión porque tampouco quere saberse a verdade incómoda sobre o que significa a privatización dos servicios públicos sanitarios, que en definitiva supón desviar recursos para atender a saúde de todos para que uns poucos fagan negocio, a costa dunha doble vía do sufrimento das persoas, do sufrimento xeral da cidadanía que ten problemas de saúde e, en segundo lugar, da precarización das condicións laborais. Nos, hoxe, buscábamos e seguimos buscando poñer as persoas por diante dos números. Os dereitos non son caros nin baratos. Os dereitos, para un Estado, para un poder público, é a única garantía e a única xustificación da existencia do propio poder público. Non hai poder público lexítimo se non garantiza dereitos. E, por tanto, nos queríamos escoitar hoxe, e esa foi a razón de provocar estas comparecencias, poñer cara ás persoas e poñer testemunho ás persoas por riba dos números e que, por tanto, xustifican a existencia desta situación. Para as cuestións concretas, desenvolverá o interrogatorio a miña compañeira Eva Solla. Moitas gracias. Bueno, eu sumarme aos agradecementos, de verdade, polo traballo realizado cada día e pola explicación que ás veces é emocionante porque como trasladades todos, cada un sodes persoas, tedes sentimentos humanos, obviamente, cada un de vos sufrides dende un punto de vista diferente, Manuel de unha maneira distinta non ao resto de comparecentes, pero tamén da mesma maneira os profesionais sanitarios, nas que tamén me inclúe, sufren tamén a carga emocional de ter que tomar decisións profesionais cando non hai recursos. E nese sentido eu quero agradecer e agradecer tamén o exemplo de loita durante estes últimos meses. Súmome ás preguntas que fixeron os compañeros e compañeiras dos outros grupos da oposición, aos que tamén teño que agradecer aquí o traballo conxunto nestes últimos meses para intentar sacar adiante esta comparecencia a pesar do veto do Partido Popular a que os se poideredes estar e como xa se fixeron preguntas concretas con relación ao funcionamento dos PAC, eu voume sumar cunha serie de preguntas que queren completar esa situación. Eu, para que a xente entenda que supón ese servicio, inda que xa dichedes unhas pinceladas importantes, quixera que se fixera unha valoración de que supuseron os puntos de atención continuada en canto á calidade de vida ou á prontitude con que se tende unha persoa e que podería supor se se melloraran as condicións que agora acabades de relatar en canto a medios humanos fundamentalmente e que percepción hai, ou ainda que se dixo tamén aquí por parte da cidadanía, neste caso a Manuel, de esa atención cando hai e cando non hai persoal dentro da atención sanitaria.
Gustaríame que os profesionais, que tanto Eduardo como Pilar poidesen trasladarnos como é que pasa, con canto tempo se avisa dunha necesidade de cobertura dun PAC. Facía un pouco referencia antes tamén o voceiro do Partido Socialista. Con canto tempo vos avisan de que falta unha persoa para que vaya a descubrir. E nese sentido, si a estas alturas, que estamos a unha semana e media do Nadal, tedes a idea de como van a estar eses puntos de atención continuada que nin tan sequera durante os meses de folga se estaban cubrindo durante os días de folga, se estaban cubrindo esas presencias. Gustaríame tamén que trasladásedes si é posible que sucede para vos como profesionais cando vos poñedes enfermos ou falece un familiar ou tedes unha ausencia xustificada que supón para as vosas vidas a hora de ter que cubrir aos horarios que vos obriga o Servizo Galego de Saúde, si é posible, seguramente que tedes exemplos propios ou de compañeiras que se podan poñer para que os medios tamén se podan facer eco desas condicións. E, finalmente, que nosa intención era, sobre todo, que poderades trasladar aquí a realidade, e os importantes eran os comparecentes, que propostas ou como considerades que debe planificarse para solventar no corto e no medio plazo esta situación, porque, a pesar das reclamacións que levan meses facendo os colectivos de PACs en loita, o Partido Popular, o Goberno parece non facer eco, e hai medidas que seguramente, como ese plan de contingencia que se ten falado en algunhas ocasións, se podería poñer en marcha, e me gustaría que se fixeran públicas tamén nesta comisión para que poidan tamén ser aclaradas para os propios medios. Moitas gracias.